Pois eu creo que a inmersión lingüística, que é un dos sistemas que hai para ensino de linguas e para adquirir competencia ao alumnado en materia de linguas, é un sistema que se utiliza en moitas latitudes e culturas, que ten varios graus de aplicación, pois que en Galicia que non é o máis axeitado por moitas cousas. O primeiro deles, porque pola proximidade que hai entre a lingua, entre o castelán e o galego. En segundo lugar, porque supón segregar parte da comunidade educativa dos rapaces e rapazas que existen ás aulas normalmente en varias liñas distintas, en varios modelos que habría que implantar de inmersión, e por outro lado, porque o sistema que temos está dicindo continuamente que os nosos alumnos e alumnas, o noso alumnado, ten competencia suficiente en lingua galega para poder desenvolver unha vida cotiá. No caso do galego, onde ainda existen, pode haber zonas onde efectivamente iso aconteza, no caso de algunhas cidades, non? Mais do que sería máis correcto falar sería de ensino en galego, non? Ou de ensino bicular en galego, ou moi maioritariamente en galego, ou absolutamente en galego, non? Iso ás veces se equipara ao que é a inmersión lingüística, que tamén se aplica en outros casos a linguas estranxeiras ou linguas que xa non existen no territorio. É un concepto, ademais, que a propia Xunta de Galicia, por exemplo, subvenciona en relación a outras linguas europeas, tamén linguas romances, para cursos de alumnado que vayan a Franza a aprender francés, a Inglaterra a aprender inglés, ou mesmo en casos dentro do propio país onde se contribúe a campamentos de verán que son exclusivamente en inglés e que non se utilizan ningún outro tipo de lingua. Iso é a inmersión lingüística, non? Agora, na realidade galega, xa fora da legislación, por exemplo, a Lei de Ordenación Lingüística fala de progresividade na introducción do galego dentro das aulas, ou no sistema educativo. Mas a realidade que temos, o real, o concepto das días, é que non só non hai inmersión lingüística en galego, ou non só non hai ensino en galego, sino que o que temos é o contrario. Unha presenza esmagadora do castelán nas aulas galegas, en contextos onde, ademais, non é posible que o alumnado teña posibilidade de uso da lingua fora tampouco do sistema educativo. Hai unha presenza esmagadora do castelán no conxunto da sociedade, é imposible facer unha vida normal en galego porque, para comezar, non é a evolución normal que hai en calquera lingua, e ademais o sistema educativo, en vez de incorporar ao alumnado, polo menos, a posibilidade de uso do galego nun espazo onde pasan grande parte do día, onde poden adquirir as competencias necesarias para desenvolver unha conversa fluida en galego, e non só non o fai, sino que fai é expulsar máis o galego aínda. Eu creo que todo é mellorable, e todo é, por suposto, todo se presta ao debate como agora estamos facendo. Pero eu creo que o sistema educativo non é o que máis problemas ten co galego para nada. Quer dicir que, a ver, se algún espazo se avanzou, e se algún sistema de todos fixo unha función moi boa a favor do galego, foi o sistema educativo nos últimos 30 anos. En conxunto, claro, evidentemente. Agora, se falamos dos últimos que todo se pode mellorar, efectivamente. É a primeira vez desde o ano 2010 que o decreto onde se restringe a posibilidade de uso do galego en determinadas materias. É a primeira vez. Onde se fixa, a exclusión práctica, onde se fixa, estas materias, antes non se fixara nunca, onde se di, estas materias en galego e estas en castelán, o cal tamén é unha responsabilidade do goberno, porque é unha maneira tamén de que os centros e a comunidade educativa do centro teñen que fixar esas materias. Antes estaba o libre albedrío. Sabes que, precisamente, se non hai hoxe segregación de alumnado en función da lingua, se non hai parte do alumnado... Non debe haberla, creo que non debe haber nunca segregación de ninguna clase. Se non hai, precisamente, profesor de lingua tampouco. É porque a Mesa Queremos Galego e outras entidades presentaron recurso